nada, moi boas tardes a todos, é unha gran alegría contar coa vosa presenza. Moitas grazas por acompañarnos. Quero agradecer primeiro a Gonzalo e a Maribel por a súa acollida sempre xenerosa e a César tamén por facernos compañía nesta tarde. Tamén, por suposto, a Perfecto Ramos, coñecédelo, por o seu inmenso traballo, a súa paciencia e de verdad que admiro moitísimo. Esta é a terceira presentación porque el quixo que as primeiras foran na terra dos Lobariñas, a primeira en Crecente, de onde era Gregorio, e a segunda en Filgueira, de onde é outro Lobariñas, Antonio Jacinto. Decirvos, eu son Cristina López Lobariñas. Se estou aquí hoxe non é por méritos propios, evidentemente, sino por compartir o apelido e un amigo que me ten en alta estima. Xa cando hai un tempo Perfecto me dixo que estaba a investigar sobre uns antepasados da familia, eu a verdad que eu tomei así un pouco a broma e dixen, bueno, este lojo ha de acabar porque tampouco creo que haxa moito que investigar aquí. Pero bueno, ignorante de min, sempre me sorprende, non? Porque Perfecto é capaz de sacar de onde non hai, ou de onde parece que non hai, da pequena historia de un concello tan perdido, tan descoñecido, insignificante, como é o concello de Crecente. Xa nas nosas andanzas e xuntanzas temos unha asociación ali cultural, o Garabano. Entonces, en esas xuntanzas, Perfecto era o mestre apasionado que nos falaba ali ao pé da Torre de Fornelos, da linaxe dos Fornelos, do Soutomaior, de o trovador, que temos un trovador importante, o Johan Soares Someso, do que non tiñamos, por suposto, nin idea. Tamén o Mosteiro de Albeos, hoxe moi abandonado, da historia das monxas, das desterradas, do Pazo da Fraga, por os camiños real, el sempre tiña algo que contarnos e nós algo bastante que aprender e, sobre todo, aprender a valorar o noso, as pequenas historias. Por iso tamén agradecemento á Aira Editorial por ser portavoz desas pequenas historias que son as nosas realmente, non? Perfecto tamén ten publicado cousas importantes para nós, como un paseo pola historia de Rebordechán, que é unha parroquia dali de Crecente, a catástrofe ferroviaria de outra parroquia de Sendelle, que é de onde Perfecto ten as súas orixes, e sobre persoaxes tan interesantes como Marcelino Gómez Arias, o Tierra Libre, a súa loita polo republicanismo e polo agrarismo. Neste último traballo recolle a súa investigación, como dixen, ardua, me parece, sobre os Lobariñas. A obra de Gregorio Lobariñas, constitúe unha das poucas luces na nosa lingua durante os séculos escuros. E, resumido na cita inicial que fai Enrique Monteagudo, o achado da súa obra, As Galegadas, podería constituir a maior achega á historia da lingua galega nos séculos XVI ou XVII. E, por outro lado, Antonio Jacinto era médico, os seus estudios sobre botánica foron recollidos por o padre Sarmiento e contribuíron á chegada dese esperado amencer no Rexurdimento. E, bueno, todo isto non sería posible telo aquí nas nosas mans sin Aira Editorial, esa fábrica de soños que fai os soños sexan realidade. Entón, o meu agradecemento tamén a César por a súa aposta, non só pola lingua, sino por a pequena historia dos sitios pequenos. Vos deixo xa, entón, con César Lorenzo, escritor César Cequeliños, e nada, moitas gracias por a vosa presencia. Boa tarde, moitísimas grazas por virdes, moitísimas grazas a Cartabón, non só por acoller unha vez máis unha presentación de Aira. Esta semana imos batir un récord porque mañá temos outra presentación
O tema non ten nada que ver co teu, salvo que tamén sai algún cura polo medio, pero é dunha novela fantástica xuvenil que, bueno, estades todos convidados se vos apetece recuncar, porque será moi distinta a presentación de mañá que a de hoxe. Digo que, aparte disto, é interesante que presentemos en Cartabón porque, indirectamente, grazas a Cartabón, eu coñecín o perfecto. Porque Cartabón foi moi importante na publicación do libro do Tierra Libre, do que falaba Cristina, e foi a raíz desa publicación que eu, despois de ler o libro e de ver que houbera unha historia tan apaixonante moi cerquiña de onde eu son de Cequeliños, que en Arbo, que está ao lado de Crecente, pois, claro, dixen, carai, isto que pasou ao meu lado teño que falar coa persoa que descubriu esta historia da que eu non coñecía absolutamente nada. E a partir de aí, bueno, pois naceu unha relación entre nós que creo que, bueno, que ten un froito fecundo neste libro no que traballamos duro, el moitísimo máis que a min, está claro, pero, bueno, teño que vos dicir que aí houbo que embridar ese cabalo para que saíse o libro así como está, e penso que é un libro que paga moito a pena lelo, porque eu sinto discrepar contigo, Cristina. Creo que non é unha pequena historia dun pequeno lugar sin importancia. Bueno, pero sabes a que me refiro, claro, que eres de Cicliños, sabes a que me refiro. Pero justamente que somos desa zona, parece que vivíamos nunha zona sin historia. Sí. Parece que ali hai unhas pedras colocadas, hai unhas pedras labradas, hai uns pazos, hai unha historia, pero que ninguén a conta. Eu que estou radicado en Allariz, onde a editorial, en Allariz sempre conto que en cada pedra hai unha historia. E está moi ben documentada porque temos unha longa trayectoria de xente dedicada ás artes e á cultura que tivo tempo e ganas de contar todas esas historias. Os que somos desas zonas que non tiveran esa sorte, seguramente porque ali non había ningunha escola importante, nin había ningún núcleo irradiador, pois conformábamos con pensar que ali non pasara nada. Por iso é moi importante, xente como Perfecto, que nos axudan a descubrir que afortunadamente vivimos nun país moi habitado desde sempre, con moitísima historia, e que en cada lugar, eses lugares que están nomeados, ese prácticamente 1 millón de topónimos que temos, significan algo. A xente non nomea o que non quere, a xente non nomea o que non lle é útil. Todo iso estaba sendo útil, iso estaba creando unha riqueza e unha historia que afortunadamente, porque hai historiadores locais que pensan que esas pequenas historias sí merecen a pena e merecen a pena ser grandes historias, acaban contándolas. O caso dos Lobariñas é un caso, efectivamente, de personaxes que estiveron moi escurecidos, prácticamente descoñecidos. Eu penso que, fora de certos estudosos moi concretos e moi selectivos, ninguén falará deles antes que o Perfecto, pero vemos que son personaxes que tiveron moita relevancia no seu momento. Despois o Perfecto falará, por suposto, do libro máis polo miúdo, pero a min gustame destacar, no caso de Gregorio, aparte de poder ser o autor desa obra que está por aí perdida, non? Que xa xenera un misterio. Esta obra lese como unha novela de misterio porque o MacGuffin, como dicía Hitchcock, que dicir, aquilo que nos motiva a ler é que hai un libro en galego escrito no século XVII que está desaparecido, que ninguén pode testemunhar que estea destruído e, polo tanto, pode aparecer en calquera momento. Pois, aparte de facer iso, Gregorio foi unha persoa que foi moi coñecida e recoñecida no seu tempo. E ficaron moitos testemunhos da súa contribución, neste caso a historia, máis ben a historia dos santos, etc., en moitos intelectuais daqueles tempos. Claro, temos que pensar que non eran uns tempos como os de hoxe, é dicir, non había universidades que estivesen producindo coñecemento científico, senón que, bueno, había determinados lugares onde, sobre todo a través da igrexa, pois íbase pouco a pouco engadindo coñecemento, e o tratamento da historia non é un tratamento da historia dunha maneira científica como de hoxe, pero ten a súa valía, porque as fontes que existían daquela tampouco son as de hoxe, é dicir, facer historia daquela non era igual que a hoxe. Pois nese ambiente, o Lobariñas era unha persoa famosa, que viña xente de fora a saber o que escribira e a intentar localizar os documentos que el investigara durante toda a súa vida. No caso do outro Lobariñas, de Antonio Jacinto, é importante porque xusto nese momento onde non estaba o método científico tan espallado como a hoxe, onde ainda non se estudaran moitas cousas relacionadas coa medicina moderna, el xa propuña algo tan revolucionario como que as plantas eran curativas, pero non nun plan de curandeira ali cocendo sin máis, sino que tiñan unhas propiedades curativas casi como unha especie de protofarmacia, ¿no? Que podíamos dicir, unha protofarmacia, unha protoquímica moderna. Ata o punto de que, pois, neste caso, o padre Sarmiento tiña como un dos seus referentes, ¿no? E fala moitísimo del, como despois falará Perfecto. Por lo tanto, esa amable discrepancia que teño contigo de que non é unha pequena historia, senón que é unha grande historia que merecía ser contada, personifico en Perfecto o agradecemento a todos os historiadores locais que son os que están como as abellas na colmea, creando esa pequena historia, esa historia local, que favorece que despois haxa os grandes estudos e que se poida analizar
pois o que sucedeu en Galicia a través dos séculos, grazas a que hai estudosos que van comarca por comarca, concello por concello, parroquia por parroquia, descubrindo eses segredos e esas cousas que desafortunadamente aínda descoñecemos en gran medida. Nada máis, simplemente espero que os que leades este libro disfrutedes como eu disfrutei na súa edición, que aprendades moito, porque eu tamén aprendín moito. Máis alá da historia dos Lobariñas, coido que o gran mérito do Perfecto foi como abrir liñas de investigación. Creo que deixou moitas sementes que espero que no futuro os investigadores, tanto na filoloxía como na historia, recollan e continúen, porque penso que deste libro poden nacer unha manchea de libros moi importantes para coñecer como era a Galicia dos séculos escuros, como era a Galicia da Idade Moderna, en aspectos tan variados como o reparto da terra, ou a Inquisición, ou o que falamos, ¿no? de si realmente foron eses séculos tan escuros para a lingua galega como se deduce de moitos estudos. Porque seguramente, igual que Lobariña estaba facendo iso en Crecente, quizáis outras persoas estaban cultivando a lingua galega de maneira culta noutros lugares. Así que espero que tío, mellor a ti xa non che dá moito tempo a facer moitas cosas relacionadas con isto. Non, eu deixo para agora para os que veñen atrás. Pero iso é importante. Penso que a historia é como se fose unha cadea que cada un vai deixando o seu elo. Ti, Perfecto, xa deixáchelo o teu elo. Estou seguro que nos próximos anos publicarás novos libros de outros temas que te apasionan e que son as túas teimas. Non é capaz de parar, Todos os que o coñecemos sabemos que sempre está falando desas cousas. Aparte da gusto, porque Perfecto, el escribe moi ben, pero conta as cousas mellor. É dicir, eu cada vez que me encontro con el, contame unha historia que eu marcho ali dicindo, Dios, pero vai a novela que ten aquí o Perfecto. Pero de cousas moi distintas. E dime, pero isto todo teño xo documentado. E efectivamente, o día seguinte venme cun cartafol de 150 follas onde está transcrito toda a historia que non inventou unha liña, non? É dicir, que ese mérito teno espero que continúes desenvolvendo durante moitos anos. Moitas grazas, Perfecto, e grazas a vos. De tantas alabanzas obrides pensar, esa era a verdad, pois non, verdad? Obrides empezar a pensar e despois relacionades con o meu nome, que enxao Perfecto, e dirás, oi, igual non é tan perfecto, vamos a ver se a cousa que tanto que conta non é así e tal, estou aí máis exposto, oi, que me dá así un pouco máis de medo. Bueno, eu teño que agradecer primeiro a todos vos que estades aquí, que alixistes vir hoxe aquí, podendo estar noutro lado, que iso sempre é un placer para calquera que teña algo que queira contar algo. Se non hai quen escoite, non vale para nada. A Maribel e a Gonzalo, que son os que organizan isto, non deixes isto. A Cristina, que vou dicir, xa levamos 3 presentacións, eleva 3 presentacións. Me abuchara. Xa temos así como un tándem aquí e tal. E a César, bueno, César que me aturou moito, contando cando lle contaba eu as historias dos Lobariñas, contoume, contei 50 veces, despois decidiu facer poñer da súa parte a edición do libro, 50 voltas que lle tuvo que dar aí e tal. Bueno, o sea, que decir que todo o meu agradecemento para todas estas persoas. E despois moitas máis que non se poden citar individualmente, pero que sempre, cando botas moitos anos, como boto eu cas miñas historias, por iso fago tan poucas, porque boto tantos anos, pois, claro, sempre eso todo faz porque te encontras un montón de xente que, dunha maneira ou doutra, vai axúdate e vai colaborando, para que tú, ao final, con miles e miles de pezas, se vais recopoñendo unha historia. Son como a peciñas dun quebracabezas así moi grande e vas recombinando unha cousa. Porque, evidentemente, eu cando empecé con isto, eu sabía o mismo que Cristina e que sabíamos todos os dali, que non, decir, o cal era casi nada, que se chamaban, que hai un lugar que se chama Lobariñas, que hai un peligro que se chama Lobariñas, e pouco máis. Tanto é así que non se sabe nada deste Lobariñas, que eu, cando ando por aí e nos encontramos nas manifestacións, que é onde nos encontramos así os coñecidos e tal, e claro, hai moita xente que nos coñecemos que sinte curiosidade, e como sabe das miñas andanzas, sempre pregunta, e agora a que andas? Entón eu dicíalle, pois ando ca historia do Lobariñas.
e dicíame, a do Gaiteiro. Porque aquí o Gaiteiro Lugariñas coñece todo o mundo. E dicía, bueno, eu non sei se tocaba gaita ou non. Eu sei que escribía un libro en galego e que era da Lei Crecente. Dicía, todo o mundo dicía, pois ese non coñezo. Dice, bueno, o sea que eso é bueno. E entonces, despois, o sea, eu agora, antes de empezar así no libro, quería un pouco decir por que eu fago este libro e tal como fago. Porque está escrito dunha determinada maneira, eu que son, digamos, un aficionado, que non son un profesional, entón, cando eu investigo toda esta historia, e digo, a quen lle quero dirixir é o meu libro. Quen quero, para min, quen sería o ideal que o lera, da persoa que lera o libro. Eu. Exactamente. E entonces eu penso, digo, é un tema, falamos dos séculos oscuros e todo o mundo pensa no cousa dos séculos oscuros, iso é unha cousa de catedráticos de tal que estarán aí investigando e tal. Digo, sí, pero é que eu non quero que mo lean es. Que tamén, que lle agradezo se algún mo lee. Eu quero que o lea persoas que nunca leron un libro de historia. E quero que mo lean sobre todo persoas de Crecente. Entón, o meu ideal, entón pensaba nese tipo de persoas, digo, como podo escribir eu para que unha persoa dun tema tan oscuro, como falar dos séculos oscuros, que o poida ter un pouco de curiosidade por achegarse a él. Eso era a maior aspiración que eu podía ter. E entón, eu digo, teño que escribir eso dun determinado xeito, do mellor que saiba, para que calquera que non teña idea da nosa historia, como somos a maioría, nin da historia da nosa lingua, o poida ler e entender. E entonces, claro, eu empezo explicando cousas desde a lírica medieval dun xeito moi simple, esa que é a historia da lingua, unhas conceptos de historia política para entender o que significan estes personaxes nese determinado período da nosa historia. E entonces vou contando e explicando cada cousa que digo, pois a lírica medieval, os trovadores, saco o trovador de Crecente, evidentemente, pois conto un pouco que significa eso, que é, tal, por onde está, por que se conservan as cantigas, que significaron en Europa, e tal. Entón vou explicando todas as cousas, e cando aparece, pois aparece a Inquisición, pois teño que ser unha persona que non sepa a historia da Inquisición e vai ler eso, pois teño que explicar un pouquiño que é a Inquisición. Todos os personaxes que van aparecendo, que son moitos, ao longo hai os personaxes principales, pero pois hai moitos que relacionaban con eles. Entón, unha vez que introduces un personaxe que ten que ver con el, tens que explicar un pouco quen é ese personaxe. Entón, eu fui compoñendo o libro dun xeito que digo, calquera, sin ser un catedrático de universidade, nin ter moita idea da nosa historia, o poida empezar a ler e poida comprendela e seguir hasta o final. Entonces, eso é a miña máxima aspiración e entón eu sempre dicía, eu se mo len 4 de Crecente xa estou satisfeito. Contra eso teño que decir que, claro, había moita xente que eu iba consultando con ese e me dicía, non sei para que explicas tantas cousas, porque isto só va a ler os que saben, eso non fai falta que lle expliques o que é a lírica medieval, porque eso xa o saben, tal. Dixo, pero que eu, decir, como quero que mo lea alguén que non son esas persoas, que tamén quero que a lean, eu agradezco. E entonces, digo, pois vou facer isto. Non sei se o conseguín. O que pasa que, o que sí sentín unha cousa que quedei así moi abraiado e un pouco asustado, foi que, claro, decidimos facer as primeiras presentacións, digo, a quen lle teño que presentar este libro? Pois teño que presentar en Crecente e en Filgueira, dúas parroquias, onde naceron os dous personaxes. E digo, bueno, pois habrá 10 persoas que lle pode interesar. E cando a fin de semana, o día 20 e o 21, que foron as dúas que hasta agora fixemos, presentamos, e claro, chegamos ali a Crecente e había moita xente. Chegamos ao día seguinte a Filgueira e había moita xente. Tu non estuveche, pero perdéchela. Pero había moita xente. Pero que a xente que vive ali, neses sitios, e despois encima, para falar dunha cousa dos séculos escuros. Digo, madre mía. Bueno, pois moita xente. E non só foi que estuveran ali, que nos aguantaran, e que escoitaran e tal, que lle debeu que dar ganas aínda de saber máis, e ao final venderonse dúcias de libros, cousa que non é moi habitual tampouco.
Co cal, eu estaba así un pouco, que me daba así un pouco de medo, e ao mesmo tempo, dixo, oi, pois, todo o que eu pensaba que era a miña ilusión de facer... Esos son presuicios, Xo, sí, tamén é verdade. Digo, que xo superei con creces, xa superei todo o que eu pensaba que podía pasar con este libro. Entón, por eso, quero dicir que me sinto, a verdade, que moi satisfeito. E hoxe, mira, me o toco hoxe. É o que nos queda. Porque eu xa decía, bueno, xa non quero facer máis presentacións, que as que fixen alá, xa superei todo e tal. Pero, ao final, dixen, no, a Vigo temos que ir, que temos ali moitos amigos que queren escoitarnos, temos a Maribel, que e o Gonzalo, que están ali, que xa nos teñen uns días reservados, e, bueno, pues, aí imos ir. Nosotros, non sei, pero, bueno, ao final, se lle collemos ganas, ao mellor seguimos por aí, polo mundo adiante. Bueno. Deixa que me xubile. Sí. Pois, e entonces, agora, que sempre que xa me preguntaron, e sempre preguntan, entón, como empezaste a facer isto? E como empezaste a facer isto? Ben, eu, claro, levo moitos anos a buscar papeles, todo que ten que ver con Crecente, porque a miña concepción da historia que teño que facer eu é que eu teño que facer historia de Galicia, pero, en vez de facela lá por riba, empezar por unha cousa concreta, dunha localidade, un feito, un personaxe, e depois iso vai se ampliando, e depois chegas a construir unha gran historia, pero partindo dun feito concreto. No noso caso, eu sempre digo, teño que partir de Sendelle, pero se Sendelle non hai, teño que ir ás parroquias do lado. Bueno, entonces eu, como leo moitos anos buscando papeles e recollendo todo tipo de documento e tal, pois eu sabía desta pedra. O sea, desta pedra sabía porque se alguén a transcribira antes, non sabía onde estaba, pero coñecía. Pero, bueno, a pedra, unha pedra, claro, unha pedra importante, pero pola pedra, pois, di que este que é Gregorio Ariñas, que construí esta casa no 1611, que ten 33 anos de edad, que é cura de Crecente, e tal, pouco máis. Pero, eu botei unha temporada que dixen, bueno, aquí houve unha cousa moi importante nesta zona, que foi a Guerra de Independencia de Portugal. Durou 28 anos. 28 anos. Un dos frentes principales foi a fronteira do Miño, as ribeiras do Miño. A outra foi a primeira Extremadura e a segunda foi esa. E foron 28 anos de guerra. E entón, a min eso, decir, ainda que hai así algún estudio, pero son estudios así moi xerales, dixo, pero eu quero entrar que pasaba nos lugares, nas parroquias, en Arbo, en Melgazo, en Salvaterra, en tal, o sea, e entonces, pois, botei recopilando documentos, xuntei miles de páxinas de documentos manuscritos, diarios da guerra, cartas de personaxes que estaban na guerra e mandaban a outros, unha cousa que é unha cousa maravillosa, pero no medio de esas cartas, que dende que iban de Crecente a Monsao, de Monsao para Madrid e tal, hai cartas que falan, pois, hoxe tuvemos unha salida, fomos a tal lugar, atacamos, queimamos, tal, pues, saqueamos, tal, e no medio falaba dos libros do Lobariñas, as mesmas cartas. E entonces, claro, digo, isto aquí sí que isto xa se pon, isto xa se pon interesante. Claro, sacando tú ves nunha cousa que está facendo unha cousa dunha guerra e os mesmos que están no frente da guerra empezan a falar dos manuscritos do Lobariñas, que se hai que ir a Crecente, que a ver, decía yo, a ver como vou, pero claro, se vou alá onde o sobrinho teñolle que dicir que non vou a efeito alá porque senón eu quero comprar o manuscrito e se vou lle digo que vou a propósito, a que vou adrede, pois xa sabes, decíalle a outro, a un obispo de Segovia, decíalle, xa sabes como son estes galegos para negociar, teñolle que dicir que vou por ali de casualidade a facer outras cousas, de paso que lle vou preguntar por os libros. É dicir, esas cousas, que son tan curiosas e tan importantes, porque a min, cando encontro unha cousa así desas, unha carta, iso é un documento que é unha cousa maravillosa, que é unha cousa que está escribindo alguén que está escribindo para que non o vexa máis que o que o escribiu e o acaban vai diseñado, e despois de 400 anos estálo descubrindo ti. E entonces, pois, digo eu, aquí está un tema importante. Que pasou? Pois que aparquei o da Guerra de Portugal e me puxen por Lobariñas.
E entonces, pois, collín, dixo, bueno, pois agora me centrar neste tema. E empecei con buscar documentos, buscar cousas despois aparecen cousas da Inquisición. A Inquisición aquí en Santiago non hai porque se queimaron os arquivos, encontro uns documentos que foron roubados no 1600 e que están en Dinamarca, que falan dos lobariños. Entón, entonces xa me dedico a buscar todo eso, canto podía haber que nombraran algún sitio os noveños, onde podía haber documentos, na Biblioteca Nacional, no Arquivo Histórico Nacional, documentos. E despois, sobre todo, claro, cando vendo que nos séculos XVII, XVIII e hasta XIX, que aparecían moitas citas, tuve que revisar montóns de libros antigos que todo onde falaran. Todo eso aparece dun xeito resumido aquí recollido. E entonces, pois, isto é o fundamental, isto aquí, como eu facía unha historia así, e pois íbame dicindo tal, hai que resumir, e tal. E despois tiña así un pouco tal, e pois chegou o César e dixo, mira, isto de aquí, que xa tes aquí máis ou menos explicado outra vez, o borramos e xa está. E entonces aí xa non había apelación posible. E entonces quedou unha cousiña así. Fálase de moitas historias que ten todo que ver con, partindo dos personaxes, ten que ver con está todo relacionado. E claro, e agora digo, entonces, para resumir así nunha frase, e cal, ao final de coñecer toda a historia, digo, cal é o máis importante para dedicarlle un libro, por exemplo, ao Gregorio Lobariñas. Entonces, eu, así resumindo, digo que o Gregorio Lobariñas foi o protagonista do acto máis heroico que se fixo en 300 anos en favor do galego. E agora, o explico. Está aquí explicado, pero non explicarei porque están deseosos o auditorio de coñecer así por que eu digo eso. Pois, por que? O sea, Gregorio Lobariñas, no 1600, ele está en Salamanca, estudia en Salamanca no 1500 e pico, a final do século XVI, no 1600 xa estaba de cura en Crecente. Entón, eu supoño que nesa época é cando el empeza a escribir a historia de Galicia, que el lle chama, en principio, as Galegadas. Debe botar como uns 15 anos escribindo unha historia. El escribiu unha historia e a escriba en galego. Era algo que levaba, o galego levaba como mínimo 150 anos proscrito de todo documento, de toda manifestación escrita. Prohibido. Non había absolutamente nada. Non se podía escribir nada. Entonces, el como personaxe que era, pois el, pode escribir eso. Nadie se iba a enterar. Pero cal é a trascendencia que ten ese feito? Que el colla, unha vez que o ten escrito, colle no mes de abril do ano 1616, non sei se iba a pé ou a cabalo, supoño que ia a cabalo, porque para ir a Madrid daquela, pois, debía ser difícil, tanto a pé como a cabalo debía ser de dúas cousas difícil. Eso levaba moitísimo tempo, moitísimos días, era un costo tremendo, e tiña que pensar que polo menos casi un mes, 20 días como mínimo, por moito que correra, para ir alá e para vir. Entonces, el collese, e un bon día, do mes de abril do 1606, e se marcha a Madrid, un manuscrito en galego, debaixo do brazo, a pedir permiso para que lle deixen publicar. Eso era un desafío total. Cando eso, nadie na historia o fixera. Ademais, ca casi seguridade de que eso non lle iban a admitir. O sea, que eso era palpable. O sea, que non máis na situación que estaba naquela o imperio. E entonces el se vai, fai todo ese sacrificio, quer dizer, que é un acto, para mí digo, é un acto heroico, e volvese para casa, e dali a un tempo, pois contéstalle unha cousiña que di, no há lugar a lo que pide. Vale, acabouse o soño. Entonces digo, pois, unha persoa normal que non teña un interés moi especial, pois pode coller, dicir, bueno, pois que fago? Traduzo ao castelán, non teño problema ningún, o libro
non tiña nada polo que podía ser prohibido, porque o libro fora aprobado polo obispo de Tui, que aunque non aparece escrito, era preceptivo antes de presentalo en Madrid, tiña que estar aprobado polo seu superior. Entón, no caso del, como ele era cura, tiña que estar aprobado polo obispo. Se fora un frade, tiña que estar aprobado polo prior da orde. E entón, el cando chega a Madrid, é porque o libro, o sea, non tiña ninguna heresía, se o aprobara o obispo, xa estaba. O único que tiña de problema era que estaba en galego. Se el traduce o libro ao castelán, volve a presentar, e punto. O libro denéganlo. Unha vez que se denegaba unha autorización, os libros tiñan que ser destruídos. Era un libro que non podía nin circular, nin mantelo, nin tal. Unha vez que os inquisidores e os censores e todos decían que non se podía aprobar, tiñan que ser destruídos. Era o que lle podía pasar o libro dele. El non destrui o libro. Nin o destrui, nin o traduce. Espera 10 anos e, aínda prevendo o mismo resultado, volve a ir a Madrid e volve a presentar o libro en galego. Contra todo pronóstico, o libro foi aprobado. Foi aprobado. E, entonces, aí hai unha cousa que eu explico aquí no libro, que digo, por que foi aprobado? Porque daquela cambiar o sentimento hacia os idiomas que non era o castelán? Non. Penso que non. Lobariñas tiña, nese momento, tiña moita influencia ou moita confianza con personaxes, ou sobre todo un personaxe que era o que mandaba na corte. Era o confesor do rei, da reina, dos príncipes, o que levaba o control da familia real, o que sabía todos os secretos e tal. E ese era amigo do Lobariñas. Entón, eu interpreto que esa aprobación que recibe no ano 1626, que é por a influencia deste personaxe. Que os que sodes daqui de Vigo coñecedes a zona, é o señor que construiu o Pazo da Pastora de Santo Tomé. Ese señor, que é Antonio de Soutomaior, foi o que construiu ese pazo tal como hoxe se conserva. E ese personaxe era o que nese momento tiña máis poder na corte. O Lobariñas nese momento aprobanlle outro libro, que era un libro en castelán que escribira cando ele estaba en Salamanca a estudiar. E é unha novela destas de amoríos pastoriles que se chamaba Pastores de Tormes, que a escribiu no mesmo tempo, coincidiu el en Salamanca, coincidiu con Lope de Vega, eran amigos, aparece así escrito en cosas, que eran amigos, e Lope de Vega estaba escribindo a la Arcadia e o Lobariñas escribe Pastores de Tormes. E entonces, quer dizer, ese feito, o sea, a mí me parece que é un feito tan importante, porque ademais despois non volveu a pasar non volveu a acontecer outra cousa igual e pasaron séculos sin haber nada así por o estilo. E entonces xa se me marchou o fío da cousa. Por que non se publicou o libro? Ahora que teño o permiso. Claro, el ten o permiso e o libro, o sea, el o garda na casa, coincide, o sea, nese momento coincide unha historia que foi clave, un acontecimento que foi clave na historia de Crecente. Aquí aparece moi relatado polo miúdo das liortas entre dous curas. E entonces, pois, no momento que lle dan a autorización, el estaba pasando unha situación pois moi escabrosa por un conflito con outro cura, donde estuveron os dous procesados, encarcelados e tal, estuveron encarcelados en Tui, interviu a xusticia de Tui, a xusticia do Obispado de Santiago, a Inquisición de Santiago, e acabou na Suprema da Inquisición en Madrid. E entonces dicimos, claro, este personaxe que fai ese feito tan heroico que podemos considerarse co que sabemos, era o personaxe do que menos o podíamos esperar, porque era un comisario da Inquisición. Entón, se alguén puidera facer algo así, decía, pois a quen menos se nos ocurre pensar era nun comisario da Inquisición.
iba a facer eso. Entonces eu aí digo, eso que significa? Pensando así que a perspectiva nosa de hoxe. Entón eu digo, eso significa que se el fixo eso, había moita máis xente que a el que facía o mismo, que escribía con máis causa que a el que escribía historias en galego. Que pasa? Como eu non tiñan a coraxe, os medios, nin as amizades que tuvo o don Gregorio. E entonces o do don Gregorio quedou no registrado e o dos outros non quedou registrado. Co cal, as historias pode saber. Porque, se el fixo eso, tuvo que haber moitas máis persoas de outro tipo de características máis indicadas para facer o mismo, para escribir o mismo. O sea, que eso de que decir que da noite para a mañán, a xente aquí deixou, antes escribía todo de galego e para a mañán deixou de escribir. E pasaron 400 anos sin escribir. Non. Non o coñecemos por este motivo. Estaba prohibido publicalo. O do don Gregorio, pois, tuvo a valentía e os medios e tal de facelo. Entón, quedan os registros. Os outros, pois non. Pero, por eso, eu teño esperanza de que moitas desas cousas pouco a pouco irán aparecendo. Que máis queres? Que tú que conoces toda a historia que falemos. Por que non se publicou o libro? Fala un pouco do lío co cura, que lle mordeu unha orella a outro cura nunha igrexa. O don Gregorio debía ser así un pouco de armas tomar. Vale. Bueno, esa é unha historia moi interesante que, trascende un pouco o que é de Crecente. Pasou un feito, o don Gregorio, en Crecente había unha parroquia, o que agora son 5 parroquias, antes era solo unha, pero había 5 curas. Cada un tiña unha ración que lle chamaban, era encargado dunha zona, pero a iglesia solo había unha. E nese tempo, no 1500 e pico, entre 1500 e pico e 1600 e pouco, pois levábanse todos a matar, os curas. E tanto así, pois, que un día pelexaron o don Gregorio con outro cura dentro da iglesia de San Pedro de Crecente. E, claro, mordeulle a orella, outro chamoulle xudeo a outro chamoulle xudeo a outro. Chamoulle xudeo ao inquisidor. Onde se ve eso? Entonces eso desencadenou unha cousa que foi unha cousa tremenda. Foi tremenda porque os dous foron detidos, aí empezaron a facer interrogatorios, aí iban os notarios do obispado, do arzobispado, dos inquisidores e tal, pasaban por ali, interrogaron a todo o mundo, todo quedou registradiño, todos os detalles e todas as cousas, o que pasara, que non pasara, como lle chamara, e como lle chamou, e como tal, e porque un día pelexou con este, porque outro día rompeu na cabeza unha vela nunha procesión ao outro, porque tal. Entón, todas esas historias quedaron registradas. Entón, é un longo proceso, acaba en Madrid, na Suprema da Inquisición, onde os dous son condenados, como era da Inquisición o don Gregorio menos co outro. Pero, de que nos vale este proceso? Que meten unha cantidad de documentos aí para xustificar cada unha cousa, que é un fondo documental impresionante. E entón aí temos documentos tan curiosos como son actas de condenados da Inquisición en Baiona e en Pontevedra, que son cousas descoñecidas. Si sabías a da Inquisición, pero como hai tantos, os arquivos da Inquisición foron queimados, entonces aí aparecen actas. Os sanbenitos que hai na Colexiata de Baiona, os sanbenitos que hai na San Bartolomeu Vello de Pontevedra, cas persoas, a relación de quen era a muller, de onde era, natural, a que condena tuvera, os que foron queimados, tal. Entón, aí aparecen todos. Quer dizer, son documentos que non existen en ningún outro lado. Aparecen documentos de probanzas, por exemplo, de Baiona. Hai un personaxe que era o pai do cura Contrincante, que era un abogado, que era natural de Tui, casado en Baiona, que se vai a Madrid ao servicio de Felipe II, que dan entón aparecen, dalle permiso cita ir para Perú, a exercer para o reino de Perú, naquela o virreinato
do período a exercer a profesión en nombre do rei Filipe II, e entón aparecen as cartas que lle dá o rei para que el poida viaxar. Entón son cartas de recomendación, cartas de autorización para pasar pola aduana de Sevilla, para cando chega lá a presentarse ao vicerrei, e tal. Son cartas firmadas por o rei. Entón, é unha serie de 5 cartas, que eu transcribo aí ao final, que son documentos para entender como funcionaba o tempo aquel dos primeiros anos da conquista de América. E como eso, outros moitos que eu fun transcribindo por aí, que parecen os máis importantes así ao final. E de que máis... Entón, como se arruinou Gregorio... Non poido imprimir os chismes. El non quere contar, non quere. Non poido, porque, quer dizer, claro, os libros... Claro. Quer dizer, os libros que non se imprimía, os mesmos os autores, se tiñan cartos, ou senón, os comerciantes de libros. Había uns señores que compraban os manuscritos, pagabanlle tanto ao autor, Como agora. facían tanto, como agora. O sea, que non inventaste nada das editoriales. E entonces, tal, claro, un libro en galego, evidentemente, o sea, tiña un público aquí. Os comerciantes de libros, os tratantes de libros eran da corte de Madrid. Entonces, claro, compraban en Madrid, facían libros alá, e despois distribuíamos por todo o imperio. Pero claro, o libro de aquí xa tiña unhas características que lle facía así máis limitado. Imprimilo el, claro, dispós de tantos do pleito ese que gastaron, aparecen cifras e tal, pero era unha cousa o que tuveron que pagar aí durante 4 anos, son cantidades bestiales, pois el tampouco estaba en condicións de pagar. Entonces, que pasou? Que yo prestou a un amigo, e como os libros non se deben prestar, que desde aquela só sabemos, prestoulle a un amigo, só tiña un original, porque claro, debía ser moi gordo, para facer unha copia, entón dixe, leva este aquí o original que se mo devolverás. Pois non lle devolveu máis. O libro foi para Portugal e alá está. Eso ten que ver ca guerra. A historia de rachar esa amizade entre a familia Lobariñas e a familia de Salgado de Araúxo, que eran os portugueses, pois eso a causa deso é a guerra. E entonces o libro quedou alá. Témolo que ir buscar. Poñemos un día e imos buscar. Se non está no pazo este de Santo Tomé. Bueno, don Gregorio, a partir de aí, ese libro desapareceu da circulación, nunca máis se falou del, pero don Gregorio vai facer unha investigación que é unha investigación sagrada de Galicia, dos Santos e todo, con 50.000 cousas que tal, que foi polo que foi conocido, citado durante 300 e pico anos, hasta o século XX. Todos os autores que escribían sobre historia, que a historia hasta agora, e ainda agora tamén non se libra, partían dunha parte que era a historia religiosa, todos os citan. Aquí aparecen as citas todas como eles o iban citando. E iban os manuscritos desa obra, esa obra sagrada que fixo el, pois debían circular, entón cada un vai transcribindo un anaquiño, e entón eu vou recollendo aí todo o que foron transcribindo diferentes autores. Por eso é polo que el foi coñecido e moi citado ata finales do século XIX. A partir de aí, pois deixouse de saber, e a curiosidade que despois de tantos anos iban citando, pero foron desfigurando o personaxe, e entón chegou un momento que xa non se sabía de onde era. Cando ao principio todo o mundo sabía que era de Crecente, que era o cura de Crecente, chegouse, despois de varios séculos, pois non sabían de onde era. Entón, bueno, como ten o segundo apelido é Feixó, os Feixós son da Limia, entón pode ser de por alá, e chegaron os de Allariz que collen todo así, que todo o que lle parece así aproveitable e tal, e dixeron, bueno, pois aquí hai un señor moi famoso que se chama Gregorio Lobariñas Feixó. Como ten o segundo apelido Feixó, pois debía ser daqui. E cando andaban no século XIX a cambiar os nomes das rúas dos antigos
dos tradicionais por nomes de personaxes e tal, había unha rúa que era onde está a librería Aira en Allariz, que se chamaba a Rúa das Quedas. E chegou o Concello e dixo, bueno, aquí hai un señor moi famoso, que se chamaba Logariñas Feixóo, pois, como se chamaba Feixóo, tiña que ser daqui, entón poñemos Rúa Logariñas. Pero non, porque os Lobariñas todos son de Crecente. Exactamente. E entón chegamos a Allariz e vemos ali Rúa Lobariñas. E por que aquí está o lugar Lobariñas? Un lugar pequeniño que agora non sei cantas casas terá que hai en Crecente e tal. Bueno, pois esa é a causa. Esa é a causa de que se chame. Que máis se contamos? Pues, O de Jacinto. Igual o de Jacinto un pouco, claro. Sí. Bueno, con todas estas historias que contei, as outras que están aí, que non podo contar o libro todo, que depois chama a atención, e sempre contas as vais e depois xa non vendes os libros. E dice, bueno, é igual, aunque non se vendan é o mismo. Que non, que se venden, por González, que se hai que vender libros, que senón o negocio non vai. Claro, eu dediqueime a xuntar, entre outras cousas, toda desde o orixen, o nacemento dos apelidos, como o apelido de haber nun documento do 1400 e pico, un documento do mosteiro de Melón que fala de un pero de Lobariñas, como, despois pasado o tempo, chega cando xa o seu pai chamábase Cristóbal Pérez, porque era fillo e neto do Pedro, Cristóbal Pérez, aínda se xa non vivían en Lobariñas, vivían no centro, xa baixaran po centro da vila de Crecente, e entonces vai e o seu irmán, que era tamén cura, Álvaro, e póñense para eles o nome Lobariñas Feixóo. O sea, Lobariñas que era o que falaban dos de Lobariñas, e Feixóo que era o segundo apelido dunha avoa deles que viñera da terra de Celanova. E entón se poñen Lobariñas Feixóo, os dous. Entón, a partir de aí aparecen eles tal. Pero o curioso deso é que todos os seus sobrinhos e as ramas principales de todos eses descendentes hasta o século XIX usan como únicos apellidos Lobariñas Feixóo. Nada máis, Lobariñas Feixóo. Entón, claro, ves todo, e como moitos tamén usan os mesmos nomes, leva a errores, como un que eu cito aquí de Bouza Abrei, que escribiu sobre un Gregorio Lobariñas Feixóo, pensando que era e era un sobrinho deste, non era este. Entonces, claro, eu como fun analizando por onde foron marchando os Lobariñas Feixóo, pois cheguei ao Lobariñas Feixóo de Filgueira, que era Antonio Jacinto. Claro, ese foi o que citou Murguía, que non se Murguía citou como que escribiu un dicionario de plantas galegas, non sabía nada máis del, e despois, cando no 19 se empezan a salir a luz os documentos do padre Sarmiento, pois se o padre Sarmiento nas súas cartas, en algún dos seus libros, fala do médico Lobariñas. Claro, entón, eu encontro aquí, que digo, pois este ten que estar por aquí, efectivamente. Encontro pois a familia, onde naceu, o día que naceu, todo eso, onde primeiro foi onde exerceu de médico por primeira vez, que foi en Ribadavia, no lugar das miñas primas que están aí, de Ribadavia. Pois en Ribadavia foi o primeiro sitio onde exerceu de médico, e despois marchou para a zona das Seabra. Alá por San Martín de Castañeda, por aquelas montañas da Bañez, por aí, por esa zona, e marchou para lá. E desde aí foi onde se dirixiu a Padre Sarmiento por primeira vez. Entón, ben o gran estudioso dos papeles do Padre Sarmiento, que é José Luis Pensado, un catedrático de galego, pero que exerceu de catedrático en Oviedo e en Salamanca, que foi o que máis estudiou, que empezou a descubrir os papeles deso. Claro, o Padre Sarmiento fala dun Antonio Jacinto Lobariñas Feixóo de Puebla de Sanabria. Pero, como aquí este personaxe non aparece por ningún sitio máis, eu estou convencido de que este personaxe é unha invención da prodixiosamente do Padre Sarmiento, que era un personaxe inventado. Pois descubrimos que non é un personaxe inventado, é un personaxe real. Eu o que estudio aquí
E, quer dizer, a partir de aí digo, pois, que poido escribir este e onde está? E entón, pois, o que fixen, como a mí me gustase moito seguir así o fío das cousas, pois, fixen o fío dos seus herdeiros, de varias generacións que foron herdando as bibliotecas de uns para outros, e digo, bueno, pois hai que seguir por estes, e tal, entón, pois, fixen a súa, digamos, os fillos e netos, bisnetos e tal, que foron herdando as bibliotecas, onde aparecen personaxes moi curiosos. Un fillo que estuvo en Andalucía lá nas guerras contra os franceses, a favor dos xefe dos absolutistas e tal, Lobariñas por Andalucía por alá, con cargos que tuvo cargos moi importantes, un neto que era cura coengo da Catedral de León que viviu 40 anos cunha viúda moi rica que foi a que lle deu a riqueza. Eso tamén ten chicha, Claro, exactamente. Quer dizer, todas as historias hasta chegar ao último que eu digo, bueno, pois se todos estos tal como está, pois foron herdando as cousas porque eran persoas importantes, o sea, un deles, un bisneto foi un abogado máis famoso que houve en León no século XIX, e despois o fillo dese foi o arquitecto máis importante de restauración de edificios antigos que houve a finales do século XIX, que foi o que restaurou a Catedral de León tal como hoxe está. Estaba feita un Cristo, e el foi o que dirixiu a restauración da catedral, das vidreiras medievais e tal, todo iso. Entón, bueno, eu chego a esta e digo, bueno, pois agora hai que buscar os papeles de estes, porque todo o que puido escribir o Antonio Jacinto, pois puido chegar, eu fío máis lóxico, é que puido chegar a estes personaxes. Agora hai que seguir a investigar. Dos de Don Gregorio, aquí tamén explico por onde foron pasando os documentos hasta onde houve a última noticia de ter papeles del, porque o arquivo el tamén soplaba así de vez en cando e dicíame, non te fíes da familia e tal, que a ti hache pasar igual cos teus papeles e tal, e dicía, claro, a familia unha vez que el morreu vendeu todo, a biblioteca e o arquivo, vendeu-no. Aí dixo para onde foi, con moita probabilidade. E un continuará no seguinte libro. Sí, eso continuará na seguinte, na segunda parte. E entonces, pero bueno, hai documentos, que eu cheguei a parroquias alá na provincia de Ourense, onde hai documentos escritos que os papeles de onde estaban alá. Entón eu cheguei tamén ás parroquias, por iso aquí fago uns estudios de parroquias de Ourense, onde había curas lobariñas que despois de varias generaciones tiñan os papeles eles alá neses sitios. E non sei se contaba máis. Ahora que nos pregunte. Exactamente, pois agora preguntáinos o que queirades, se o que sabemos contestar, e se non, esperai a seguinte investigación. A ver... Dices que hai unha teoría de que o libro está en non sei que sitio. Non foches a ver se realmente estaría o libro ou non? Non. A teoría, o sea, sábese que non levou. Sábese que non tiña, despois de morrer ese, que era un sobrinho. Entón, o que non está en ningún sitio catalogado, pois claro, se non só estuvera catalogado en un sitio, pois buscábalo, pero non está co cal. Quer dicir que en arquivos portugueses ou en casas de fidalgos ou en pazos e por aí, o libro pode estar, porque eu non creo que o tiraran sabendo que eran familias das cales se conservan moitos manuscritos deles. Entón, polo medio, pode estar este. Pero hai que ir alá, porque eu se seguía, dicía, se sigo, vou pasar outros 10 anos máis e depois non... Bueno, antes teño que dicir unha cousa que antes nos agradecementos non dixe. Teñolle que agradecer moi especialmente a María Estevez Gándara, que está lá, que traballou tantos anos comigo, que me aguantou tamén moito tempo, e que me permitiu, o sea, o ben que traballaba ela, permitiu a min que eu pudera andar con estas cousas.
Entón, a Lavariñas xa o tes completamente investigado, xa non queda máis. No, eu penso que falta moito. É dicir, en calquer autor, non se poden facer comparacións, pero imaginaivos, por exemplo, Rosalía de Castro. Sempre se pensa que se sabe todo e cada ano salen máis libros analizando máis cousas e tal. E como ela, calquera outro. É dicir, si é imposible que eu fago isto e digo, xa está todo feito. Non. É dicir, aquí podes gustar, poden aparecer máis cousas, habrá que buscarlle explicación. E por que? O sea, que a mentalidade que temos nós e que conocemos hoxe, o sea, por exemplo, sobre a Inquisición, claro, habrá que investigar por que un comisario da Inquisición, que é o menos adecuado para facer isto, fai este acto. Entón, que decir, aí poderás investigar máis cousas, buscarlle interpretación e tal. E despois moitas outras cousas, porque eu, fui investigando, aquí aparecen moitas, pero claro, nunca se chega a saber todo. Eu, por exemplo, quixen ir a Salamanca, a universidade, pois facer así moitos maratón, cando foi a pandemia, xa tiñan unhas citas alá concertadas, foi cando veu a pandemia, todo eso cortouse e tal, e entonces, pois, só deixei, pero bueno, ele estuvo alá, é dicir, a súa historia en Salamanca e a súa relación con Lope de Vega e con outros escritores da época do século de ouro español que coincidiron en Salamanca deses da mesma época, pois a mellor hai moitas cousas que investigar. É dicir, eu aquí deixo todo así un pouco con moitas cousas, pero aberto, para que os que veñan atrás fagan algo tamén. Pois nada máis. Nada máis. Sí. Entón, dices que os papeles da Inquisición foron todos queimados. E como é que se conserva ese proceso en Madrid? Porque, foron queimados os de Santiago. Os de Santiago hai unhas actas de como se queimaron as fogueiras, todo o que entrou na fogueira, tiñan que firmar os notarios, entraron todos, e queimáronse todos e tal, si están queimados, tal. E entonces, pois, hai moi poucos que se libraran. Hai unha historia que aquí, isto está mezclado ca guerra dos franceses, de cando os franceses aboliron a Inquisición, xa despredigaron os arquivos, e entonces parte deses arquivos puido quedar por aí perdido, pero todo o que quedou despois, cando foi o bienio liberal, nesa época, e tal, por eso ordenouse queimar todo. É dicir, co peligro que ten, que ás veces queremos queimar, e despois, claro, faltan as cousas para... Entón, desto, por que se sabe desto? Pois, unha parte, porque en Madrid conserváronse documentos na Suprema da Inquisición, e outra parte, o que decía que hai unha parte importante de Santiago está en Dinamarca. Por qué? Porque no século XVII houve un señor que ten así un nombre impronunciable, para min difícil de recordar, pero que está aí escrito, que andaba, que era de alá, Dinamarca, e veu a península a investigar a Inquisición. E entón, o que fixo foi copiar, entrar nos arquivos que lle deixaban e copiar documentos, tal. E outros marchaba cos orixinais. Algúns non se sabe se os roubaba ou se os vendían os mesmos que baixo corda, os mesmos que estaban nos arquivos. O cal, el marchou, veu 2 veces e marchou con carruaxes cargados de tal, que se conservan chamase a Biblioteca Real Danesa. Sí. E chamase non sei exactamente como se pronuncia, pero algo así como Moltenhaber. Bueno. Terás que ir alá. No, eu pedín, os que falaba do Lavariñas, pedínlle unha copia. Mandáronma, cobraronma ben cobrada, pero mandáronma... Entón, se hecho máis barato que ir a copiar. Salíme máis barato que ir alá. Salíme máis barato, cobraronme por unhas... non sei se son 5 ou 6 fotocopias, cobraronme 300 coronas, que eran así como 40 ou 50 euros, unha cosa así, pero bueno, salíme máis barato que ir alá e tal. Entón, gracias a eso tamén, gracias a esas cousas de que pides e che mandan as copias, aínda que te cobren ben, podemos facer cousas que de outro xeito sería imposible.
El todo o día así como moi fácil, pero solo o proceso dos dous curas do racionero, creo que eran 3000 folios. Sí, O sea, son todos así. que vamos, o sea, Leunos e transcribiunos. con esa letra para nós ilegible, ¿no? Bueno, pero que a práctica Sí, Está a práctica todos, e con bo humor, ¿no? todo se... E agora tes en visión un próximo libro sobre o Lobariñas ou vas a buscar outro personaxe aí de Crecente que sea... Bueno, eu teño agora nos próximos meses, se aquí o César se ten a ben, vai a editar a Aira unha historia sobre o pintor Joaquín Bamonde. Aunque eu, na maioría dos meus traballos, parto de cousas, xa digo, das cousas de Sendelle e zonas de alrededor, neste caso foi un caso especial, porque cando buscas cousas así, acabas atopándote outras cousas, que que interesante é isto e tal. Bueno, entón fixen un traballo na pandemia para descansar un pouco do Lobariñas, que é sobre o pintor Joaquín Bamonde. Joaquín Bamonde é un pintor que morreu con 29 anos, dos que chaman a xeneración doente, que morreron todos da tuberculose. Entre eles era da mesma época, da mesma tempo, o fillo de Rosalía de Castro, Ovidio Murguía, que tamén era pintor. Entonces este pintor, pois Joaquín Bamonde, que morreu con 29 anos, coñécese a súa historia porque a par do Bazán, doña Emilia, dedicouse a pregonala e fixe unha novela ca súa vida, desde que el chega de América, sendo casi un rapaz, e se presenta no Pazo de Meirás. Fai un retrato a doña Emilia, que eu poño no libro que a maldición del foi ese retrato, que foi unha maravilla de retrato, que a doña Emilia é o máis coñecido dela e que a doña Emilia quedou maravillada porque nunca nada a retratara guapa, claro, cousa difícil, e retratouna. Bien, entón eu a historia que fago del, que é a que se vai publicar, é a súa historia cando el marcha con 15 anos a América e volve con 20 e poucos. Entón, esa historia que é a descoñecida del, cando el empeza a ser recoñecido, aquí se di que é coñecido a partir de que a doña Emilia chega ali, lle fai o retrato e a doña Emilia trata a falar del e fixose, foi moi famoso, en Madrid foi o non vai máis da corte dos retratistas, foi en París, en Londres e tal por aí, pero claro, da parte esta desde os 15 anos de América prácticamente non se sabía nada. Eso foi o que investiguei eu, recuperei un montón de dibuixos del que publicara en América e descubrín como ele empezou a ser famoso. Pasou de vender cuadros pola rúa ao día seguinte ser presentado no Palacio Presidencial do Paraguai, diante de toda a alta sociedade paraguaya, todas as representacións internacionais do Paraguai, e iso foi o seu lanzamento, que era un rapaz que vendía en Bos Aires cuadriñas pola rúa para sobrevivir. E da noite para a mañán, por cruzarse con un personaxe que aparece na obra, que non imos descubrir. Xa está. Já non digas máis, senón... E entón, bueno, pero é unha historia pois moi interesante por eso. Porque el, o sea, de como el chegou a ser famoso, así da noite, era bo pintor, pero claro, aunque seas bo, tens que ter quen te recoñeza. E entón, de ser presentado aí tal, na boda do fillo do presidente do Paraguai. Que xa está, xa vai parar. É que despois non vas vender libros. Deixa algo, pero deixa algo para... Pois, bueno, graciñas por virdes, e agora que o perfecto vos firma aquí o libro que queirades. Pois moitas gracias a todos vos por escoitar.